Boa tarde a todas e a todos. Grazas outra vez por estar aquí nesta igrexa do Convento de Santa Clara, nestas xornadas que estamos tendo sobre o noso proxecto. Vamos debullando pouco a pouco este proxecto de investigación arqueolóxica, histórica, artística e antropolóxica, e de paso vamos coñecendo pouco a pouco os membros do noso equipo. Hoxe temos aquí o presente e o futuro da antropoloxía físico-forense de Galicia e atreveríame a dicir que da Península Ibérica, así botando xa un órdago. A doctora Loya López, a futura doctora Clara Veiga, vannos a contar un poquinho como eran as mortas e mortos que apareceron aquí en Santa Clara, e o contexto, eu creo que non me equivoco se digo que o contexto destes restos que atopamos aquí, no contexto da cidade de Pontevedra, cunhas cronoloxías moi similares. Xa me calo e deixo aquí as protagonistas. Moitas gracias. Bueno, pois, hola, eu son Clara e, bueno, veño aquí con Olalla, como xa nos presentou Rafa, a falar dos esqueletos que recuperamos en Santa Clara. A nosa presentación chamase A vida a través da morte, aproximación ao estudo dos individuos recuperados no convento de Santa Clara. Ben, primeiro, un pelín de contexto. Hoxe en día vemos que o convento de Santa Clara está integrado dentro da cidade, pero na Idade Media, en realidad, o convento estaba fora dos muros, ao lado dunha porta que daba a Castela e a Ourense. Que, bueno, co paso do tempo, pasou a chamarse Porta de Santa Clara. Despois, por localizarlo un pouco no tempo, as primeiras mencións indirectas do convento foron en 1293, e despois foi mencionado varias veces, e seguiu utilizándose ata o ano 2017, donde as tres últimas monxas que quedaban aquí vivindo marcharon a Santiago. Posteriormente, no ano 2021, o Concello de Pontevedra comprou o convento, e, bueno, ata hoxe, que fixemos este verán, a intervención. Ben, pois, ahora xa deixome de contexto, se empezo cos esqueletos. Ben, para empezar, cantos enterramentos hai? No convento de Santa Clara, en total, temos 40 enterramentos, dos cales foron excavados 24, e atopamos 19 individuos. Donde aparecen esos enterramentos? No claustro norte, na portería e no bosque. Na diapositiva tamén pon cemiterio novo, pero é un pouco trampa, porque en realidad o cemiterio novo son individuos posteriores, incluso e modernos, e iso xa non se considera arqueológico e nos non podemos traballar con eles. Entón, quedámonos con claustro, portería e bosque. Ben, vamos a comezar ca portería. Na portería aparecen 5 enterramentos, 2 cales, excavamos 4, pero non se recupera ningún individuo. O que si se recupera, si vedes na imagen esas manchas de color marrón, é a madeira dos ataúdes. Ben, a continuación xa pasamos ao bosque. No bosque tamén se identifican 5 enterramentos, excavanse 3 e tampouco identificamos ningún individuo en campo, a excepción de, bueno, non sei se vedes o jalón, que é ese pau rojo e blanco, ao lado e como unha manchita blanca, eso era un fragmento dun fémur izquierdo e era o único que se conservou. Bien, e agora xa pasamos ao claustro, que o claustro está nesta ala de aquí, está xusto ao lado de onde estamos, e a zona de enterramento, si vedes que no medio hai un paquetito gris de terra que chega hasta o final, esa zona onde estaban todos os enterramentos. Como vedes, a cada lado ten como unhas estructuras. Aí onde están as rejillas, chamamos a cámara bufa, e do outro lado temos unha canalización de desagüe. Eso foron construccións posteriores que afectaron as tumbas. Aquí, bueno, sitúvolo no mapa, un mapa un pelín máis grande, para que se vexa a disposición das tumbas. Como vemos, está como en un espacio que está moi aproveitado. As tumbas están cabeza a pies e bastante organizadas. Ben, nesta parte dos 40 en total enterramentos atopamos 30. Escábanse 17 que están organizados en 12 tumbas. Que, bueno, como pode ser que haxa 17 enterramentos en 12 tumbas? E a resposta é a reutilización. Ben, e aquí é onde atopamos o total de individuos que apareceron en Santa Clara, os 19. Ben, ahora vou falar un pouco de como eran as tumbas e que significa
que significa o que nos din as tumbas, a súa orientación, como estaban os mortos dentro e demás. Antes de nada, quería comentar que a conservación, ainda que aquí vemos os esqueletos e parece que, en principio, podéis decir, oh, están bastante ben conservadas. A realidad é que a conservación era bastante pobre. Xa, bueno, hai cachos que se ven en tal. Bueno, a conservación era bastante pobre. Despois, a orientación das tumbas sempre sigue oeste-este, a cabeza no oeste e os pés hacia oeste. A posición dos esqueletos dentro sempre é de cúbito supino, é dicir, boca arriba. E estas son características dos enterramentos cristianos, porque as diferentes religións teñen diferentes ritos de enterramento e a posición dos individuos pode variar. Aquí, como é un convento, era esperable que estuvesen polo rito cristiano, non? Despois, unha cousa que sí que chama moito a atención é que presentan os brazos superpostos así, que iso está relacionado con persoas que pertencen a ordes religiosas. Ainda que é verdad que dous individuos non presentan este tipo... Ah, claro, non funciona isto. Este de aquí, este individuo, ten a man no peito e o outro que é raro é aquel que ten as manitas cruzadas encima da barriga. Despois, comentei antes que todos estaban panza arriba, que as pernas estiradas, pero é verdad que este está hacia arriba, pero ten as pernas hacia un lado. Vamos a investigar máis sobre o tema, vamos a ver se nas articulacións ten algún tipo de problema e por iso estaba así, ou, bueno, ou non, xa veremos. Ben, e antes falábamos que había 17 enterramentos en 12 tumbas e que iso era debido a reutilizacións. Durante a excavación identificamos individuos que foron afectados por tumbas posteriores, por exemplo, esta primeira imaxe, vemos un esqueleto que está, para os estándares de Santa Clara, bastante ben conservado, pero que lle falta de rodilla para baixo todo. E no hueco que quedaba había un individuo. Eso é porque, bueno, aproveitaron o espacio simplemente quitando os osos que había. E despois tamén encontramos depósitos secundarios, que, bueno, son paquetitos de osos. Vale, e despois, nestas tumbas non había ningún obxecto, como podemos dicir, a jugar, non tiñan nada deso. Sin embargo, sí que atopamos un fragmento de tela de sudario e uns alfinetes que nos, a hipótesis en campo é que son tamén alfinetes relacionados co sudario porque aparecen nas sienes e apareceron tamén dous no peito. Respecto ao tema dos sudarios, quería comentar que as mortas neste espacio, no claustro, non teñen alteracións que... bueno, me he liado, volvo a entrar. Cando non están enterradas en ataúde, solo teñen un sudario e terra por encima. Se tiveran un ataúde, é o que chamaríamos un espazo aberto e veríamos cousas como que os fémures están rotados, cousas así. Non foi o caso, estaban todos in situ, entón iso significa que cando se enterraron, tiraronlles terra encima. A diferencia dos individuos da portería e do bosque, onde temos evidencias de que sí que tiñan ataúdes, como a madeira que vos ensinei antes na portería, ou no bosque que nos apareceron uns cravos que aínda conservaban fragmentos de madeira. Despois, respecto ao sudario, tamén me gustaría comentar que levo toda a charla dicindo que había moi mala conservación, pero xusto se nos conserva un fragmento de tela que é como unha cousa moi extraña. Pois isto, en principio, parece que foi posible debido a que os esqueletos, algúns deles presentaban como un huequecito entre a terra e o propio esqueleto. Que iso é porque non tiveron alteracións por presión, a xente, como había unhas laudas no claustro, non era terra directamente, a xente non alteraba a terra, non había vibracións, non había alteración. Eso e que, bueno, non lle chove dentro porque está techado o claustro. Ben, e, bueno, hasta aquí cos obxetos asociados. Despois, o estudo en laboratorio aínda se está realizando, pero ata agora podemos decir que, bueno, temos un total de 19 individuos, dos cales temos 16 esqueletos, os tres da diferencia son porque había individuos que só eran improntas na terra, víase claramente que era un color distinto e, bueno, tiñan forma de esqueleto, pero non había huesos. E despois desos 16 esqueletos, foi determinable o sexo en 9 deles e todos eran femeninos.
Despois, tamén en base a esos 16 esqueletos, 14 eran adultos e 2 eran nenos, ou bueno, nenas, eran non adultos, que se atopaban entre os 7 e os 10 anos. E isto calculámoslo simplemente polo desarrollo dental. Ben, e agora vamos a falar un pouco da saúde. Vou mencionar así moi poucas cousas, porque, bueno... En primeiro lugar, vemos que algúns dos individuos de Santa Clara presentan unha cousa que se chama facetas de acuclillamiento, que están relacionados con pasar moito tempo acuclillados ou axeonllados. Despois, vemos tamén algúns dos individuos signos de degeneración nos codos, na espalda e nas caderas. Despois, vemos un engrosamiento nos cráneos. Bueno, abaixo hai un cráneo de un grosor máis ou menos normal, e arriba hai un cráneo engrosado. Ese engrosamento está relacionado, relacionámolo con unha idade avanzada de algúns destes individuos. E despois, por último, isto, é un fragmento de mandíbula, e os dous dentes de máis hacia aquí teñen como unhas rayitas, que, claro, non teño puntero, é que non sei se se aprecia realmente, pero teñen como unhas banditas horizontales. Bueno, pois me vuelvo. O sea, teñen tanto este, dúas banditas aquí, como este, dúas banditas. Esos chamanse hipoplasias del esmalte e son signos de estrés metabólico durante a infancia. Os dentes definitivos que temos de adultos fórmanse cando somos nenos desde a punta hasta a raíz. Entón, se un neno é destetado e non se adapta ben, ou pasa fame en algún punto do seu desarrollo, ou ten unha enfermedad que lle afecta moito, pois o seu corpo decide que é mellor priorizar seguir vivo e ir sus funciones tal antes que non seguir generando ese esmalte. Entón, fanse capas máis finas e quedannos esas rayas. E, bueno, de feito, podese calcular a edad na que pasan esos momentos de estrés e, bueno, máis ou menos en Santa Clara está en torno aos 3 anos, 2 anos e medio, 3 anos. E, bueno, eu hasta aquí, non teño nada máis que decir, doulle paso. Bueno, primeiro, que creo que falo polas dúas, estamos encantadas de estar hoxe aquí. É un placer, ademais, tendo tantísimo público, non? Eu tamén quero, bueno, como estou nesta situación de privilegio, contarvos algo de, non sei se vos fixáchedes, que se chama Clara, non? Ese é un punto. Bueno, que máis vos conto? Pois Santa Clara é un privilexio, pero non é un privilexio porque sexa moi bonito este convento, non? Que tamén. É un privilexio porque ven a completar un caso único, que é o caso de Pontevedra. Así que, como pontevedreses, que supoño que haberá moitos ou pontevedreses de adopción, tedes que estar bastante orgullosos do voso pueblo por o que significa para a historia da noso caso na antropoloxía ou destas personas. Noso que facemos, estudiando os restos óseos, é entrar na vida das personas. Todos vos, algún día todos nós morreremos e deixaremos un rastro para a eternidade que será os nosos corpos. E os nosos corpos van contar moi pouquinho do que, por que morremos e moitísimo de como vivimos. Se algún de vos rompeu un brazo, bueno, logo contamos unha anécdota bastante importante sobre Santa Clara. Se algún ten artrosis e lle doe a cadera, eso logo nos poderemos velo e poderemos entender un pouquiño máis de como vixedes, se tiñades dor ou como pasaxedes a vosa infancia, se incluso se os pasaxedes aquí ou eses pontevedres de adopción, podemos saber onde naceron. E isto é unha cuestión que vamos ver con contexto. Tamén no caso da antropoloxía física é un pouco oposto, non sei se dicilo, porque están por aí os directores da excavación, é un pouco diferente o resto dos estudios que se fan nun xacemento arqueolóxico, porque nós, ao rematar a excavación, só estamos empezando. Así que vamos a contarvos o que vos contou Clara, que é o que puidemos obter durante o xacemento, a excavación do xacemento, pero eu vou enfocarme máis do que vamos poder contarvos daqui a uns cuantos anos, que esperemos que nos invitedes, que xa haxa calefacción neste sitio e estemos todos moito máis a gusto, non? Bueno, o contexto de Pontevedra. Temos a sorte
en Pontevedra de contar con outros tres grandes xacementos ou tres grandes necrópolis estudiadas, que igual moitos de vos sufriron as consecuencias de tantos anos de excavacións e de paralización, porque estaban bastante no centro, pero a verdad que nos trouxeron moitísima información. Estos son a parte de arriba, que podéis recoñecer, Santa María, ¿no? Cada vez que, eu non son de Pontevedra, pero cada vez que cruzo a ría e vou por a autopista é unha maravilla, é dicir, Pontevedra é moi bonito, pero Santa María é precioso. E nada, temos o San Bartolomeu o Bello, que a día de hoxe é o teatro principal, pero que se parece bastante ao que era a antigua iglesia, e Santo Domingos, que temos esas ruínas preciosas, pero que tamén tiñan un cementerio. Todos esos xacementos foron excavados, como foi estes días Santa Clara, pero tivemos tempo suficiente de poder sacarlle todo o seu xugo, por iso podemos contarmos moitas máis cousas. A ver, Santa María Mayor. Santa María Mayor, además de ser unha igrexa preciosa, como seguramente todos sabedes, foi mandada a construir por a xente de Pontevedra, estaba dentro da muralla, que non sucede o mesmo con Santa Clara, e moitos dos que ali se enterraban pertencían oficios ou profesións relacionadas co mar ou as súas familias. Seguramente, se vos acordades da idea que tiñamos de Santa Clara, aquí, cando vexades esta imaxe, é todo o oposto. Que vemos aquí, podes ver un resto duns individuos, outro individuo máis, as tuberías, pero que se ve é unha necrópolis con moitísimo aproveitamento do espacio, que se enterraba un, sacabase o corpo, enterrábase outro, enterrábase os nenos, enterraba... E acordabas de Santa María, dese que eran todos así como unha liña? Aquí non. Aquí unhas necrópolis típicas de Galicia con un aproveitamento moi, moi grande. Unha necrópolis do pueblo, de dentro. Temos nenos, tamén vedes aquí, e temos homes, mulleres, todos mezclados. No caso de San Bartolomeu o Bello, que xa vedes como vos dicía, que esa igrexa se parece un pouquinho a min, recórdame un pouco ao teatro de hoxe, pois o que temos é, bueno, excavación de novo, xa vedes que en ningún dos casos había cadaleito, nun dos casos hai esas caixas de madeira, no caso anterior tampouco, e no, tampouco hai esa orde de cabeza a pés, entón temos aquí este individuo, aquí os restos de un, os restos de outro, o cráneo de outro, e tamén un aproveitamento do espacio que se va a ver moito máis intenso canto está máis cerca da igrexa, e na parte exterior sí que xa incluso están algo descuidadas as tumbas, o que xa nos está falando dunha xerarquía social do Campo Santo, os máis cerca a igrexa, enterrase cun pouquinho máis de cuidado e os que están un pouco máis fora cun pouco menos de cuidado. Pero vese clarísimamente, por esa cousa, moitas veces podemos pensar, de Santa Clara é normal, xa vedes que temos dous cementerios que están dentro da cidade, cementerios de xente do pueblo da cidade, neste caso eran a familia de artesanos de outro tipo, non relacionados co mar, pero como eran? ¿Te acordaste de algunas profesións? Era carpinteiros, barriles, bueno, artesanía, ¿no? Sí, artesanos. Entonces, e as súas familias. E xa vedes que, de novo, é un pouco diferente. E, por último, chegamos a Santo Domingos, que sería, por nosa idea, unha necrópolis conventual fora das murallas e podría se parecer un pouco máis. Aquí o tedes. Isto xa se parece un pouco máis a Santa Clara, verdad? Ainda que non hai dúas fileiras, como en Santa Clara, si vemos unhas liñas onde vemos a cabeza e o pés. Nos estes chamamos cabeza-pés, é un tipo de enterramento que non sempre explicamos nas clases, pero é moi difícil de ver, casi só se ven en espacios conventuales. E a preservación que antes se veía, que estaba bastante mellor, un poquinho mellor que Santa Clara, aquí xa non. Como os individuos enterranse moi separados, a terra aféctalle máis, entón temos peor conservación e o mesmo claso que sucede en Santa Clara. Vedes, casi igual, parecese moito, pero que decía Clara, ten razón, se podedes mirar, eses brazos non están nesa postura aquí que nos indica pertenza a unha orde monástica. Probablemente trátase de persoas que fanse enterrar, como temos as fontes, fanse enterrar no Campo Santo de Santo Domingos, pero non pertencen á orde. Ademais, casi todos deles, que non se ve moi ben, teñen as marcas de ese cadaleito que xusto onde desaparecía en Santa Clara. Fora, no bosque, non? Entón, casi sería moi semellante Santo Domingos os enterramentos que temos no bosque daqui de Santa Clara, e teria unha historia similar de persoas que podían estar vencelladas de alguna maneira ao convento,
pero que non son ni monxas ni monxes. A conservación, de novo, moi deficiente, e aquí temos un casiño bastante gracioso onde vemos uns cuantos osos que pertencían a unha caixinha pequena. Isto poderia ser pues, alguén que, bueno, que se traslada, isto tamén sabemos moito na nosa historia, non? Alguén que morre fora e que os seus restos traense despois para aquí ou que decide enterrarse noutro lado e logo a súa familia decide movelo. A preservación, de novo, moito peor, moi semellante a Santa Clara, é moito peor que nos outros dous casos. Aquí vedes, o que vos dicía, de novo, restiños de madeira, como no caso de Santa Clara, parece ese mogollón, e xa vemos aquí a forma do cadaleito e esta, esa mala preservación, que cando empezamos a traballar aquí, decíame, claro, que está moi mal preservado, digo, Santo Domingo era igual. Bueno, a seguinte cousa que vos contar, ademais de que xa, para que comprobades que non só que vos contamos nós que se parece a Santo Domingo, se non se parece tanto a Santa María, a Santa Bartolomé, si que o bichedes, non? Podedes comprobalo. E que sabemos a día de hoxe desta Pontevedra medieval e moderna a través dos esqueletos? E a verdade é que sabemos bastante. Vos contar só un pouquiño, porque senón estábamos aquí ata mañá, vale? Entonces, mira, saúde, por que vemos aí? Vese clarísimamente, esa columna está como el rosario e a aurora, non? Está así, así. Bueno, ás veces, no propio proceso de excavación, vemos patologías. Isto é unha escoliosis. É unha escoliosis, nunha, creo que un esqueleto dunha muller, que se preservaba bastante mal, pero que, como estivemos excavando ali, puidose documentar. Tamén eso é o bo das necrópolis de Pontevedra, que casi todos os casos, en este caso creo que temos que agradecerlle ao grupo de dirección de arqueoloxía e tamén a, tanto a Diputación como ao Museo, eles contaron con nós dende o primeiro momento, chamáronos e eso fai unha diferencia, fai que poidamos ter esa idea e ese, toda esa información que obtemos do campo. Entón é unha maravilla xa dende o minuto un. Entón moitas veces dicen, é que se fixeron, mira que resultados, que ben se fixeron as cousas, dicen, que ben se pensaron antes, sempre. Bueno, ás veces non sucede que o vemos no campo, como pasaría, estamos neste momento en Santa Clara, vamos a ver nas cousas que vimos no laboratorio con respecto a estos individuos. Teñen moitas enfermidades, bueno, algunhas sí, sobre todo é unha cousa que é magnífica para non ter enfermidades nos nosos osos, que é morrer novo, non? Entonces, aqueles todos que vos queixedes da artrosi pola mañá, pensade que se morrerais con 20 non a tiñades. É unha alegría, non? Entonces, ademais deso, no caso de Santa María e San Bartolomé, a maioría da xente morre unha edade máis temprana, non sabemos aínda en Santa Clara, non sei se poderemos saber co estado de preservación, pero apunta unha idade un poquinho igual máis maior, non o sabemos. E neste caso morrían novos e algúns deles sí que teñen algúnas patologías. Unha cousa que a mí me gusta moito contar é que, a sinusitis, ¿no? Eses problemas de respiración, moitas veces no noso caso son porque temos caries, está asociado con patología oral, con patología dos dentes, pero ás veces cando estamos nun aire que non está, que está con moito humo, que hai ese problema, desarrollamos máis ese sinusitis, e entón é unha cousa que moi bonita, é que os individuos de Pontevedra teñen moita máis sinusitis a idades máis tempranas que os de resto de Galicia. Ademais de ser un contexto urbano, que o resto é máis, as necrópolis que temos son máis do mundo rural, temos unha cousa que é moi interesante, que aquí, como se procesaba o peixe? Afumado nas casas, e aí participaban as mulleres, participaban os nenos, participaba toda a familia, e xa están con eses problemas de respiración. Entón, bueno, sempre ten as consecuencias esa economía favorable de Pontevedra ligada ao peixe. Entón, aquí o que podes ver, vedes esas rayiñas aquí, estas grandes, esta zona de maxilar cortada vista desde arriba, e esas rayiñas que se ven aí no medio, é oso formado por mor da infección continuada de sinusitis, por iso que sabemos. Que máis cousas sabemos? Unha cousa no que eu traballo moitísimo, que nos trabamos moitísimo, que me gusta máis, que ten un pouco máis así de salseo, ¿no? Que son as enfermidades infecciosas, que nos gusta moito, vamos de pasar unha pandemia, e nos gusta moito pensar nas enfermidades infecciosas do pasado. En Santa María, sobre todo, temos casos de crónicos tanto de tuberculosis como de treponematosis, que igual non vos sona nada, pero se digo que a treponematosis máis común é a sífilis,
sí vas a sonar un pouco máis, non? As casas de sífilis, treponematosis, son máis recentes, xa no período moderno, que sabemos que hai grandes grandes epidemias de sífilis en casi toda Europa. Este caso, non só que vemos son os individuos que tiveron esa enfermidade, pero viviron o suficiente para que lle deixaran marcas nos osos que nos poidamos ver. É posible que algunha persoa tuvera tuberculosis, non o podemos ver porque morreu moi rápido. Pero neste caso, temos estas dúas vértebras que as vedes ali, parecen unha, pero son dúas, e por, as bacterias da tuberculosis escarban no medio, entón, que pasa? Ao final, nun serio de movimento, aplastanse e xuntanse en un. É bastante doloroso e normalmente estas persoas xeran como unha especie de chepa, que característica das tuberculosis. Moitas veces aparece tuberculosis dos pulmón, que é máis difícil de ver, pero neste caso sí. E isto, este a tibia, este oso de aquí, ¿no? E está engrosado. Engrosado, que ten unhas marcas, que vemos por aí, esas marquiñas, que son das venas que rodeaban e o oso medra, porque está sufrindo unha infección de moitos anos por mor da sífilis, e unha das características que ten, ademais de que afecta tamén a parte de cráneo, pero claro, como xa vichedes, os nosos cráneos en Pontevedra non están tan ben preservados como as pernas. Non sabemos moito máis. Pero que saibades que temos casos desas dúas enfermedades, que non que, que en Pontevedra estuveran moi malitos, que igual sí, pero que son enfermedades coas que a población fai máis de 100 anos antes do descubrimento dos antibióticos tiña que vivir sempre con eles. Que máis cousas? Bueno, aquí temos un casiño de en Santa María, nunha das portas apareceu unha fosa común, probablemente vinculada a algún episodio de algunha pandemia, e pode ser cólera ou pode ser outro tipo de enfermedad. E vedes aquí, son 22 individuos que se enterraron xuntos. Podes ver aquí os 22 marcados. Neste caso non vamos ter nada así parecido en Santa Clara, ¿no? Pero, bueno, son unha das cousas que siguen os misterios para saber. Algún día tenemos que afundar un pouco máis en ADN de enfermedades infecciosas para poder saber exactamente si é por cólera, hai varios episodios de cólera no século XVII e XVIII que pertence a esta parte e podería ser así, entonces tamén podería Pontevedra contarnos un pouco máis deses episodios de cólera que sufriu Galicia durante moito tempo, que creo que se non recordo mal, non sei se a cólera chegou por Vigo, estendeuse na Coruña ou algo así, Pontevedra quedaba no medio. Non todo malo chega por Vigo, eh? Finalmente, temos nenos en Santa Clara e vamos poder ver cousas como esta. Fixemos un pequeno estudio con unha das nosas compañeras que se chama Elvira Manga e no que vimos como era esa saúde. O que decía Clara, estrés na infancia, que pues, pode ser estrés porque comían mal, porque tiñan enfermedades infecciosas, porque os nenos enfermanse por todo, pero en este caso é moi continuado. Entón, o que vemos en estas marcas, isto é no cráneo, ou na parte aquí da órbita, ou no oso, no húmero, na perna, no fémur, teñen esas marcas, esas porosidades, vese moi ben este fémur, eses putiños, non? Entón, iso está relacionado con algún tipo de estrés. A cousa é que é normal este estrés, pero aquí en Pontevedra afecta casi todos os individuos. É normal que afecte un 20, 30%, pero en Pontevedra chega o 70%, chega o 80%. E non sabemos por qué. A primeiro que pensamos é, pois resulta que igual a xente de Pontevedra tiña máis posibilidades de desarrollar isto, entón non quere dicir que este máis malito, senón simplemente que tiña esa maneira o seu corpo de reaccionar. E o segundo que podemos pensar é, estes episodios de estrés ás veces enlázase con moitas enfermidades e tamén unha das cousas que estamos baraxando é a posibilidade de que como comían peixe non cociñado, poderían ter algún tipo de enfermidades relacionadas con parasitismo, algún tipo de parásitos dos peixes. Entón, é un traballo que seguimos dándolle voltas, pero a cuestión é que os datos son os datos, entón, comparado co resto da Península Ibérica, temos os datos máis elevados deste tipo de patologías, que son as cribas, e que se vencellan a todos estes estrés. Curiosamente, en Asturias só temos unha población que ten datos similares. E a única población que está analizada en Asturias que ten un consumo de peixe moi elevado. Entón, xa nos apunta ese peixe que xa vos vou contar agora mesmo que comía. Entón, en unha infancia non temos máis datos de mortalidade infantil que en outras áreas, co cual non parece que haxa máis mortalidade infantil, pero sí que desenrolan, a lo mellor, como dicía, algún tipo de parasitismo ou algún tipo de relación coa alimentación que estamos estudiando
A veces que hai moitas cousas que nos din. Bueno, que comía? Eso é unha cousa no que, bueno, Clara tamén está facendo a súa tesis de doutoramento. Seguramente, bueno, con seguridade vamos a ver o que comían as mulleres de Santa Clara. Que con un fragmentiño do hueso podemos saber a maioría, os grandes grupos de alimentos que se consumiron. Es decir, que si todos vos, de mutuo acuerdo, decidierades donarnos o noso laboratorio un fragmento do hueso de cada un de vos, entonces poderíamos saber o que comichedes nos últimos 10 anos da vosa vida. Entonces, alguna de esas personas que, es decir, que digan son pontevedrés de adopción y todo eso, pues come como de aquí. Al final, siempre os esqueletos siempre revelan estas cosas. Entonces, ¿qué comía xente de Pontevedra? Temos os datos de consumo de peixe probablemente máis elevados de toda Europa en período medieval. Entonces, Pontevedra vive do peixe, comercia co peixe, pero come moito peixe. Este, nese mundo non solo, non vemos diferencias entre esa necrópolis de Santa María, que era máis de vencellado mar, e a necrópolis de Santo Domingos, que era máis de artesanos, ambos comen igual tipo de peixe, pero sí que en Santa María obsérvase que eles comen máis de tipo de peixe que chamamos peixes grandes, como pode ser a merluza, como pode ser o congrio, que é justamente os peixes onde esta cofradías tiñan permitido comerciar. Así que nos pensamos que como podían comerciar con eles, tiñan máis acceso a este pulpo, congrio e merluza. Pero non hai diferencias, os dous comen moitísimo peixe, moito. A ver, cada vez que vamos por aí por Europa, dicen, como poden comer tanto peixe? Digo, vente a Galicia, podes velo, non? E nada, ademais comen un cereal que se chama o millo miúdo, que parece logo vense sustituir polo millo de América, que temos tamén trazas de semillo de América, e unha cousa moi curiosa que traemos aquí unha gráfica é solo para contarvos que non vou explicar, así para que vexades que fagamos cousas así con números, e que si estamos observando que tanto en Pontevedra como na Lanzada, cando o clima deteriorase, cando fai máis frío, hai máis humedade, ese aumento de consumo de peixe e de millos crece. O millo, o panizo, ese é o que se comía habitualmente, por decir que non é o millo de América no período medieval, ¿no? Pero bueno, que sí que parece que medra, hai unha constante. Bueno, xa estou casi a punto de terminar todas estas cousas e vos conto o futuro. Que pode aportar Santa Clara a isto? Ou que cousas nos quedan? Estamos aí no laboratorio a punto de rematar, que esperemos que tamén se rematen coa tesis de Clara, que vai quedar aí, está aí en ciernes. E no que probablemente Santa Clara teña un punto moi importante, ou esperamos que teña, ¿no? Non llevamos a chamar tesis de Santa Clara, pero pouco máis. Entón, o futuro non só pasa por nós dous, sino falsa por toda esa xente, somos moitos os que estamos traballando aquí, moitas deles, como, por exemplo, Zaira, nosa compañera Zaira, que viu a Santa Clara tomar as mostras de sedimento, que se estudiarán algún día, tamén un pouco para mostrarvos que somos un equipo máis grande, e que todos nos complementamos e todos nos axudamos un pouquiño. E xa vedes, a maioría de mulleres, isto, da antropoloxía é unha cousa das mulleres. Que máis? Estamos, en concreto, Clara está facendo análisis para saber se son daqui ou non. É dicir, se a xente que morreu en Pontevedra nacera en Pontevedra. E? Sí. Sí? Ata agora todo o que parece é que sí, non? Que sí. Que casi toda a xente é local. Ainda que os estudios que fixemos anteriores já falan dunha población con bastante mobilidade, así que teremos que complementar con estudios de ADN para saber se eles naceron aquí, pero igual viñan de familias de fora. Pero sí que parece. Entón, no caso de Santa Clara, podemos saber eso. Podemos saber onde naceron e onde viviron os primeiros anos de vida esas mulleres. E iso é algo que vos lo contaremos eso na próxima charla. Ademais, podemos saber, por exemplo, cando tiñan estas enfermidades, se se trataban con algún tipo de metal, con algún tipo de produtos metálicos, ou se había alguna relación coa metalurxia, neste caso, que é algo que estamos explorando. E as mostras de suelo, que tomamos un montón de mostras de suelo de sedimento, que fan dos estudios máis completos, tanto a nivel do propio xacemento como a nivel dentro das tumbas, que nos permitirán saber un poquinho máis por que hai
esa alteración tan fuerte en estos esqueletos y por qué tenemos la desgracia de, a pesar de tener unas necrópolis maravillosas, que no se conserven tan bien como nos gustaría, ¿no? O que nos encantaría, no sé, decimos, tenemos 40 tumbas y tenemos 40 esqueletos perfectamente preservados, ¿no? Pero bueno, eso podemos ver un poco más. Y xa vos remato con una cosa, que no es el primer convento que estudiamos. Entonces estudiamos este convento en colaboración con xente de Madrid y con xente de Coruña. Quédanos bastante longe, sabedes que en Belmonte, no sé si sabes dónde está, en Cuenca. Entonces, en este caso, vedes que se parecen un poco los enterramientos, pero en vez de estar en fileiras, están en fileiras de otro lado. Son monxas del século XVI o século XVIII-XIX. Hasta ahí la historia va bastante parecida. Lo que activemos aquí es que observase un aumento del consumo de azúcar en los últimos años, 18-19, las monjas de Santa Clara que llevaban ovos para hacer los postres, ¿no? Pues algún postre comerían. Entonces, en este caso, sí que aumenta ese consumo de azúcar. Y una cosa chulísima, que en el século XVI-XVII observamos que pasaban fame. Y entonces, la idea es, ¿cómo pueden pasar fame si esta gente tenía muchos bienes, tenía cartos, tenía posibilidades? Y que resulta que en estos años ponse de moda en algunas órdenes religiosas de mujeres vivir una vida ascética y comer poco. De hecho, hay algunos estudios que o relacionan con un tipo de patología que seguramente es más conocida para vos, ¿no? Que anorexia. Entonces, por fervor a Dios, hay una tendencia en el século XVI-XVII que incluso el propio Papa loita contra él, dice a las monjas que coman, que se están morrendo, a parar de comer y que comer poco para llegar a Dios. Entonces, ¿podemos optar esto en Santa Clara? No lo sabemos. Igual simplemente lo que vamos a saber es lo que comían. En este caso sí se pudo comprobar esta tendencia. Nonoso, pues será una cosa que eso pues contaremos dentro de un par de años. Y muchas gracias. Sin un análisis de ADN, básicamente imposible saber si son nenos o nenas. Es verdad que hay estudios que dicen que si medimos los dentes y aplicamos a unas fórmulas, podemos saber si son masculinos o femeninos. Es verdad que aquí, cuando aplicamos estas fórmulas que están creadas en el Mediterráneo, siempre infrarrepresentan a las mujeres. Entonces, bueno, no podemos decir los individuos de aquí si son nenos o nenas. Bueno, en un futuro puede ser fácil ADN, habría que ver cómo está de preservado. Pero hay que pensar que, no sé si a vos os pasa, pero a mí por lo menos cuesta muchísimo, incluso a un neno de 7 años, diferenciar, con carne, vamos, diferenciar si son hombres, nenos o nenas, ¿eh? Porque el cuerpo son ainda muy semejantes, ¿no? Sí. Micro. Mira, estaba cuestionándome, ahora que está tan de moda la incineración, ¿no? Que a mellor dentro de 400 años no se puede sacar tanta información. Bueno, podéis decir sí, que a mellor hay otras tecnologías para saberlo, ¿no? Pero que me refiero que hoxe sabes moitísimas cosas con las excavaciones a través de conocimiento de qué vida se elevaba, si eran hombres, mujeres, en fin. Y yo, claro, de repente decía, bueno, es que nos incineramos todos. Pues no quedaría, no queda, porque hasta ahora ainda hay o cuerpo y tenemos datos, las lápidas que no sabemos si el hombre o mujer está casado, solteiro, pues dice su esposa, mire, este tupiño estaba casado. Usted, sus hijos, bueno, pues tiña, o por la edad, ¿no? Y digo, será bom seguir incinerándonos o mejor deixar paciencia un poco. No sé, pregunto. Sí, no sé si entendí bien, pero era como que en el futuro si se podrían hacer. Ahora que nos incineramos.
¡Ay, se me ha incinerado! ¡Uy, uy, uy! ¡Es cremacioso! ¡Uy, uy, uy! ¡Es cremacioso! Sí. Eso, voy a hacer campaña. Mira, voy a contar un secreto. Voy a contar un secreto. Que no conozco ningún antropólogo que quiera ser inhumado. Todos quieren ser cremados, ¿eh? Todos, todos se fían de los del futuro. A ver, as cremacións son, dan unha información moi interesante, cóstanos máis porque o corpo está máis alterado. O que pasa agora mesmo, nos temos unha parte que levamos a xente, os nosos estudiantes, a sitios de cremación, e que agora crémanse e logo moense, o oso moense. Entón, bueno, vai nos ser difícil, máis difícil. Pero eu espero, o primeiro é que a nos non nos vai preocupar. E o segundo é que eu espero que desenrolen tecnologías mellores, ¿no? Entonces que se adapten a esas circunstancias. A nos pasanos moitas veces que estamos reestudiando moitas necrópolis que xa están estudiadas e no, eu teño a Clara que reestudia moitas cousas que eu fixen a miña tese, sempre me dá sudores fríos e digo, como vai? E dice, sí, e digo, bueno. Entón, as novas xeracións serán os que xulgarán os antropólogos do presente. Quedou ya aquí, gracias a Rafa, que dixo que era antropóloga do presente, non do pasado. Estaban no mesmo sitio, e isto para atrás, é que xusto hai unha das imágenes, donde, é que non o mencionei porque, bueno, pero aparece... Perdón, que está moi para atrás. Vale. Aquí, é que, bueno, hai o enterramento do individuo adulto e esta cousa é unha parte do cráneo e ten pezas dentais que forman, bueno, como hai pezas de leite e pezas en desarrollo, creo que nos fixo saber que eran individuos infantiles. Entón, están con outras tumbas, non teñen tumbas como propias. Isto sabremoslo a posteriori. Perdón, digo, si podéis establecer alguna cronología o está todo muy remozado en estos momentos. A ver, a verdade é que é unha cuestión compleja, porque claro, o convento reutilizouse durante mogollón de tempo, eso, despois aparecen individuos que foron cambiados de sitio e demás. O que sí, que hai unhas dataciones pendientes de facerse, e bueno, o que sí que se ve en campo é que, por exemplo, hai un individuo, que é un individuo 21, que estaba como a 90 centímetros de profundidade, e outro que estaba moi, moi por encima, pero encima dele. Con lo cual xa sabemos que, polo menos, un foi antes que outro, pronto. Pero pouco máis, non sei. Sí, ahora mesmo o único que temos é a cronología relativa, pero faltanos as datacións. Bueno, non sei se Clara quería contar o que lle pasou en Santa Clara ou... rompí un brazo, basicamente, pero ya está todo... pero sí, caí dentro dunha tumba e por non romper o esqueleto que había dentro, pues rompí un brazo. Así que xa estaba encellada de todo...